Nas próximas semanas volverá a saír a licitación a construción do novo módulo de atletismo no Complexo Deportivo da Feiteira. Foi preciso asinar unha adenda ao convenio entre a Secretaría Xeral pro Deporte e o Concello de Ribeira, despois de que a primeira licitación iniciada o pasado verán quedase deserta. O motivo foi o encarecemento sufrido polos materiais de construción, polo que se procedeu a actualizar o orzamento de licitación, que ascende agora a algo máis de 1,5 millón de euros. A Xunta financiará 1 millón, mentres que o Concello asumirá o importe restante, o que supón un aumento de máis de 100.000 euros sobre a chega inicial que se consignará nos orzamentos de 2023. Esta obra que saleu no redor do 1 millón de euros quedou deserta precisamente pois por esas circunstancias. Hubo que refacer o proxecto, poñelos a precio do que é diciembre de 2021 e o compromiso da Consellería é sacalo adiante dentro de o que é este primer semestre. Temos que cambiar as anualidades, se pensaba acabar no 22 e acabará no primer semestre do 23. O novo pabillón albergará unha zona de adestramento cuberta para atletismo mediante un módulo que conta con pista de 5 rúas, zona de saltos, lanzamentos, espazos para ximnasio, sala de musculación e actividades de tecnificación para a práctica do taekwondo. Tamén se prevé a construción de novos vestiarios, aseos e duchas e o seu equipamento, así como reformas de accesibilidade ao primeiro andar.